O Concello de Ribeira invirte 17.000 euros en reparar ou repoñer lousas de granito en mal estado nas parroquias de Carreira e Castiñeiras. As obras empezarán nos próximos días. O Concello de Ribeira vende a aprobar unha actuación dirixida á reparación ou, no seu caso, reposición de lousas e lastros de granito que, segundo se ten detectado, atopanse deterioradas en diversas rúas das parroquias de Castiñeiras e Carreira. A decisión de optar a contratación externa destes traballos está motivada pola elevada carga de traballo que ten a día de hoxe a Brigada de Obras Municipal. A tal efecto solicitouse a distintas empresas un orzamento no que se detallase o custe da reparación do pavimento por metro cadrado, con e sen aproveitamento da pedra existente. A súdicación recaeu en Sonense de Granitos SL, que realizou unha oferta na que a reparación con aproveitamento ascenda a 44,50 euros metro cadrado e a reparación sen aproveitamento a 92,50 euros por metro cadrado ata completar unha inversión de 16.940 euros. As obras que están financiadas completamente con fondos municipais arrancarán esta mesma semana.